Poñesme un café? Ah, que xa estamos en vivo. Boas tardes, chamome Álvaro Hernández e vou vos dar as noticias da actualidade. Un dos problemas máis grandes últimamente no país é a alta taxa de vandalismo e corrupción nos xóvenes. Nos últimos 5 anos a taxa de vandalismo e corrupción subiu un 15%. Os xóvenes hoxe en día son cada vez máis propensos a adicciones con drogas e isto leva a moitos problemas legais que non son fáciles de solucionar. Necesitamos alguna forma para controlar este problema, xa que é moi grave. Para facer fronte a este problema, fai nada xurdiu unha asociación que ten a solución a este problema, chamada Ícaros de Dédalo. Ícaros de Dédalo é unha asociación que se creou fai 3 meses por un grupo de xente bella especializada, como por exemplo exsoldados, antigos profesores e xente que pasou polo mesmo. Dedícanse a rehabilitar a xóvenes con moitos destes problemas. Esta xente experimentada falan cos xóvenes sobre as súas experiencias para que collan consello e así poder conseguir un mellor futuro. Nos 3 meses que levan, ha logrado rehabilitar a máis de 100 xóvenes e ten moito máis en proceso. Esperamos que continue mellorando e rehabilite a máis xóvenes. Agora, deixo vos co tempo. Podes me entrar ao café?